Tuvemos cerca de 1 millón de visitantes, de viaxeiros, dos cales o 32% dos viaxeiros xa foron en temporada baixa. Tamén teño que dicir que agora acaban de dar datos de Exceltur, dicindo que somos dos pueblos costeiros de España, pues estamos dos 100 que evaluar, dos 100 primeiros, pues estamos no número 37, somos pues o único de Galicia. Tamén teño que dicir que en pernotacións no verán superamos a ciudades como San Sebastián ou como Bilbao. A fórmula é porque Sanxenxo é máis que sol e playa, temos gastronomía, temos paisaxes, temos náutica, agora, como ben dicíamos, temos o centro da gastronomía, temos patrimonio, temos todas as cousas que, bueno, nosas playas que en inverno tamén se poden visitar, que son bonitas, cos temporales, co mal tempo, que tamén son bonitas de visitar. Temos máis de 30 kilómetros de sendeiros litorales, de senderos azuis, que son unha maravilla.